neste momento histórico temos unha maneira distinta de habitar o territorio e van quedando retazos desas dinámicas pasadas e aquí en Facós pois quedan moitos elementos, non? Ademais, simbólicamente, a aldea de Xocas, dun dos grandes etnógrafos galegos, e nese sentido, tal e como facía Xocas, pois tratamos de ver cales son esas trazas que hai na paisaxe que quedan do pasado, que todavía é un patrimonio vivo e que, lonxe de ser un patrimonio musealizado, é todavía un patrimonio do que podemos extraer leccións de cara ao futuro. Podemos ver como varias o muchas de las dinámicas naturales que los antiguos habitantes de Facós seguían están todavía vigentes y pudiendo implementar esa aproximación a la naturaleza con la agricultura ecológica local, con el uso de materiales locales y sobre todo con la formación de gente en oficios, ¿no?, que se han ido perdiendo. Pois a experiencia no ciclo do pan foi, a verdade, que extraordinaria, onde naciu Xocas, vendo toda aquela arquitectura, tan rutinario como facer pan para comer, pois é que te leve a algo que xa está, parece que perdido no tempo, como unha ruína, pois vaste dando conta de como era a arquitectura, como se pasaban os povos e a paisaxe. Atopámonos aquí na aldea de Puxedo, un núcleo de montaña do Parque do Xurés. É unha aldea que ten un abundante patrimonio etnográfico relacionado co ciclo do pan, un total de 4 eiras enlousadas, 28 hórreos, 10 muiños de auga e o forno de pan comunitario. Un patrimonio que desde a Asociación de Veciños vimos recuperando dende fai 15 anos todos os distintos espacios comunitarios da aldea, as prazas, as fontes, as vivendas. Pouco a pouco, pois o pobo volva a recuperar pois un pouco a vitalidade que tivo fai 50 anos antes da emigración masiva dos seus veciños. Chegas a un territorio, queres coñecelo, queres saber que o que podes amosar, de que maneira o podes amosar, entón estás sempre en constante aprendizaxe. Que se leven unha percepción de que, vale, estamos nunha zona despoboada, pero hai un enorme patrimonio, un valor incalculable que temos que seguir coidando. Existiu isto, non o coñecemos, agora estamos aquí, pois podemos coñecer retazos do que pudo supor este territorio, pois como era. Chegamos aquí ao Couto Mixto e foi unha auténtica delicia. Vimos diferentes lugares, vimos unha frondosidade, é algo inesquecible, un autogoberno de un pequeniño espazo dentro deses territorios. Significaba que tiña unha certa autonomía para as actividades comerciais, incluso a propia creación do Couto Mixto se basa nesa idea de colaboración que poden ter entre xente.